A comunidade educativa mobilízase contra a educación semipresencial, un ensino que se terá que impartir no IES Castrolobre de Vilagarcía pola falta de profesorado. O alumnado de bacharelato, contrario a esta medida, estará mañá ás 18 horas na Praza da Segunda República informando sobre a súa situación e recollendo sinaturas. A xente que veña co papel firmado, leválos todos á educación despois. Paréceme que é unha queixa totalmente lóxica, porque polo que estamos loitando é por unha educación de calidade, en igualdade, e que poidamos facer o que queramos. Dende os diferentes centros denuncian que a educación semipresencial sitúa a estes alumnos nunha clara desvantaxe, especialmente pro alumnado que cursará as probas EBAU. Só 16/17 centros van a facer a semipresencialidade e non todos as mesmas condicións que nós. É dicir, nós o que vamos a facer é ir ao instituto unha semana sí, unha semana non. O que pasa é que somos alumnas de segundo de bacharelato e este ano temos que preparar o que é a BAU, que sería a proba de selectivo, para poder entrar nas carreiras e nas universidades nas que queramos acceder. O que pasa é que a proba vai ser o mesmo para todos cando nós vamos a dar a mitade de horario lectivo do que darían os outros. Segundo denuncian, a semipresencialidade pode excluir a moitos alumnos que non teñen acceso a internet dende a súa casa. As alumnas agardan recibir moitos apoios e que a Consellería acceda a concederlles os 11 mestres que necesitan para garantir a educación presencial.